Os profesionais do comercio de Ribeira están chamados esta fin de semana a un cribado no Hospital do Barbanza co fin de detectar posibles asintomáticos entre un sector moi exposto dado o alto grao de contacto cos clientes. O Concello leva días recompilando información sobre os empregados dos distintos establecementos co obxectivo de que o Sergas poida citar o maior número de persoas. Un novo cribado que é precisamente do que podría ser o sector que en estes momentos ten contacto coa xente como o sector de os comercios, e o Concello que estamos facendo é colaborando para que poda ter os datos canto antes as autoridades sanitarias e así poder citalos para un cribado. Pensemos que estamos falando de protección de datos, de moita xente que evidentemente non tiñamos eses datos no Concello e levamos rastrexando xa prácticamente 2 días o que son os teléfonos e a identificación da xente que tería que ir a ese muestreo ou a ese cribado, non? Este cribado é un esforzo máis para frear a cadea de contaxios que, a pesar de ter superado xa o pico e estabilizarse, non acaban de iniciar o descenso, en parte polos datos do gromo da residencia que supuxeron un importante crecemento dos positivos. Ribeira e a comarca levaba unha, creo que, tendencia negativa, hubo que tomar medidas importantes que a veces pois se veron, digamos, desdibuixadas polos contaxios tan importantes que se deran pois na residencia de terceira edad, pero se un mira a evolución con outra perspectiva, vemos que en Ribeira pois o punto máximo xa está superado, pero que a baixada é máis lenta do que un quixera, non? De todas formas, vemos que todos os días hai 6, 8 positivos, e aínda que iso poda baixar, porque fai 15 días houbera máis, eso realmente é unha incidencia acumulada moi alta e creo que todos debemos seguir poñéndonos as pilas. Ruiz fai un chamamento á cidadanía para extremar as precaucións porque do cumprimento das restricións depende non só a saúde, senón tamén en boa parte a economía de todo o pobo.